Esta taberna dábanse cita aos persoeiros máis salientables da cultura galega do momento. Era un fervedoiro de ideas, de creatividade. Por ali pasaba xente de todo tipo. Por ali andaba... Eu, Castelao. Eu sempre coas miñas historias, cos meus debuxos, coas miñas tonterías, coas miñas payasadas. Maribela, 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 a que non sabes quen é este, eh? Ai, pois debe ser Manolito da Cañota. Non, muller, que son eu. Oh, e ben que o fixeches? Pois para o carné, que teño que renovalo. Que tal? Pola taberna andaba tamén Eduardo Pondal, sempre ás voltas co himno galego. Que din os rencorosos da porta de aí de enfrente. Non, este non me gusta, non, a ver. Que din os sabichosos que me teñen a cabeza quente. A cabeza quente posma a min. Cala un pouco, eh? Si non podo seguir, non teño talento, a miña vida non ten sentido, para iso é mellor morrer. Lástima non morreses. Esqueceumes presentarvos a esta señora que estáis sentada. Ela é Rosalía de Castro, a gran poetisa galega e unha das clientas habituais da taberna. Adeus, ríos. Adeus, fontes. Non sei se nos veremos. A verse nas festas de Bastavales. E por último, dábase cita tamén nesta taberna